Cada vez vai ser máis difícil fumar en público. A prohibición de fumar en espazos públicos esténdese a máis lugares. O Consello de Ministros acaba de aprobar a lei antitabaco que proíbe fumar nas terrazas, nas praias ou nos campus universitarios. É un proxecto que establece multas para aqueles que non cumpren. Os pais ou titores legais terán que pagar ata 200 euros se un menor ao seu cargo fuma ou vapea. Se calquera persona acende un cigarro ou un vapeador nun lugar prohibido como as terrazas, a multa pode chegar aos 600 euros. No caso de que un bar ou unha empresa permita fumar aos clientes, a infracción considérase grave e a sanción pode oscilar entre os 600 e os 10.000 euros. Fáltanos aquí un cero. As multas por infracción moi grave chegan aos 600.000 euros. Dous exemplos, a publicidade encuberta ou un cuarto de fumadores nos grandes almacéns. Non hai tanto tempo esta era a realidade. Fumábase no traballo, no transporte público e mesmo dentro de centros sanitarios. Dende o ano 2005 cada vez restrínxese máis e agora o Goberno sobe a aposta. Acabouse fumar nas terrazas dos bares, aínda que estean completamente abertas e tamén noutros espazos públicos ao aire libre. Se amplía la protección a marquesinas, andenes, campus universitarios, instalaciones deportivas, piscinas, playas, parques nacionales, espacios exteriores de ocio, centros de trabajo y vehículos de transporte como taxis y VTCs. As restriccións son tanto para o tabaco tradicional como para os vapeadores, as bolsas de nicotina ou os produtos e dispositivos de ervas quentadas. Si no hay persona, ¿vale?, que se sienten y fumen, pero si hay personas al lado, lo más normal es que se levanten y se retiren un poquito, y no lo hacen. Entonces, no veo necesario una ley tan restrictiva. Prohíbese o consumo de tabaco en menores. Ata agora só estaba restrinxida a venda. Tamén se establece un perímetro de 15 metros libres de fume alrededor de centros educativos e hospitais. Ahora, pero me parece bien. Claro, hay varios que yo lo entiendo, porque, vamos a ver, vale que yo tengo derecho a fumar, pero la gente que está a mi alrededor y no fuma no tiene por qué tragarse el humo que yo estoy fumando. Probablemente que se reduzca mucho el consumo de tabaco, sí. O consumo de tabaco causa unhas 50.000 mortes ao ano. Case o 80% do que custa o paquete corresponde a impostos. O Goberno tamén quere que enfermeiros e fisioterapeutas poidan recetar algúns medicamentos sempre dentro do seu ámbito competencial. Ademais, o texto quere fomentar máis as medicinas xenéricas. Se a lei sae adiante, as receitas xa non serán só cousa de médicos e médicas. Profesionais de enfermería e de fisioterapia poderán prescribir unhas determinadas medicinas. Por exemplo, os fisioterapeutas poderán dar antiinflamatorios, pero non fármacos de outros ámbitos. Yo creo que tienen que ser los médicos. Creo que sí. Normalmente eles están moi saturados. Eles se non dan feito, é polo menos o que tea libre que traballe, que faga algo. A lei tamén acurta os prazos para que a Seguridade Social pague medicamentos novos para enfermidades agora sen remedio. En canto estean autorizados por Sanidade, a Seguridade Social terá que financialos aos 65 días hábiles, de forma urxente pero condicional. Si el tratamiento confirma el beneficio esperado, pues su financiación podrá consolidarse en las condiciones definitivas que luego se decidan. Si el tratamiento, los resultados no son satisfactorios y el precio final resulta inferior al provisional, el laboratorio tendrá que compensar al Sistema Nacional de Salud o devolver las cantidades correspondientes. Ademais, para os laboratorios será máis fácil e máis rápido poñer en a venda medicamentos xenéricos. O primeiro, os prezos serán máis elevados, pero irán baixando segundo as vendas. Cantos máis produtos se vendan, máis baixarán os prezos. E outra novidade, os laboratorios non poderán deixar de fabricar medicamentos cando deixen de serlles rendibles. Terán que avisar con tempo e o Goberno, se o considera, poderá darlles cartos para compensalos. Todas estas medidas terán que debaterse agora no Congreso dos Deputados. E o Goberno galego acaba de anunciar medidas para impulsar a atención primaria con máis prazas en enfermería, podoloxía, fisioterapia ou saúde mental. Os socialistas saen ao paso. Recordan que eles mesmos solicitaron algunhas das medidas, pero que o PP votou en contra. Anos despois deso vemos como o Partido Popular presenta, como se foran grandes novidades, ideas que foron recitadas anos atrás neste Parlamento. E o Hospital de Santiago incorpora nova tecnoloxía nas súas intervencións cirúrxicas. Conta cun novo robot para as operacións de columna de alta complexidade. Cal é o obxectivo que perseguen? Pois que as intervencións sexan menos invasivas, conseguir que sexan máis rápidas e, polo tanto, que teñan menos complicacións para o paciente.
O Chus vai ser o primeiro hospital público en España que conta con esta tecnoloxía de vanguarda. E o BNG rompe co Partido Socialista no Concello da Coruña. A 10 meses das eleccións municipais, os nacionalistas retiranlle o apoio a Inés Rei porque din que están paralizadas as políticas públicas. Sabela. Din os nacionalistas desde aquí, desde María Pita, que o actual goberno municipal, liderado pola alcaldesa Inés Rei, ten bloqueada a cidade, que ademais incumpre en prácticamente todas as consellerías no pactado entre nacionalistas e socialistas, e que por iso rompen con ese acordo de investidura e acordos tamén orzamentarios. Ademais, os nacionalistas da Coruña ven falta de humildade, din, na corporación municipal. A resposta da alcaldesa foi mostrarse bastante tranquila. Inés Rei respaldou a súa acción de goberno e do seu equipo e dixo que van seguir traballando como ata agora. Lonxe quedan estas imaxes hai 4 anos cando socialistas e nacionalistas entendéronse para iniciar un goberno na Coruña. Hoxe o BNG anuncia a ruptura e colleita a crítica da alcaldesa. Y eso es lo que ellos quieren ofrecerle a los ciudadanos de A Coruña y a la ciudad, es decir, sentarse con la derecha a votar todo en contra, pues quien lo tiene que explicar serán ellos. A explicación do BNG apunta a unha paralización das políticas públicas e a falta de vontade política para cumprir cos acordos. Non nos quedou outra que anunciar hoxe que rompemos ou damos por rotos eses acordos de investidura e de orzamentos, xa que o goberno local pois ten bloqueada e paralizada a cidade ao non cumprilos. Desde a alcaldía aseguran que seguirán gobernando ata as eleccións de maio porque teñen xa os orzamentos aprobados. Os empresarios investigados no caso Plus Ultra deixan nunha situación complicada a José Luís Rodríguez Zapatero. Atribúenlle un papel fundamental no rescate da aeroliña e tamén o cobro dunha comisión de máis de €500 millóns. O goberno mantén a confianza no expresidente, pero xa aparecen voces críticas. O goberno mantén a confianza en José Luís Rodríguez Zapatero. Seguimos creyendo en su inocencia y seguimos defendiendo la presunción de inocencia. Pero dende a mesma mesa do Consello de Ministros, o socio minoritario Sumar exixe explicacións a Zapatero. Porque es verdad que hay inquietud y hay tristeza y hay mucha preocupación en la ciudadanía de nuestro país. Y por tanto, pedimos que se den explicaciones. Dentro do PSOE xorden algunhas voces discrepantes a do expresidente andaluz Rafael Escuredo, que lle pregunta a Rodríguez Zapatero se é consciente do dano que fai aos socialistas. O PSDG mantén a confianza no expresidente. Nada cambia sobre a nosa confianza en José Luís Rodríguez Zapatero e, dende logo, xudicialmente, nada cambia. Na mesma liña se pronunciou María Jesús Montero e apunta aos empresarios que, di, buscan aliviar as súas posibles condenas. Su línea de defensa espera recibir beneficios penitenciarios en relación con su pena, un mejor tratamiento de su sentencia por el hecho de que condenen, señalen, trasladen a presuntos implicados. Dende o Partido Popular manteñen que Zapatero e Sánchez son o mesmo. Es que han trabajado siempre en el mismo equipo, es que todo lo que han hecho lo han hecho juntos. Es que el rescate no se podría haber producido si alguien no le dijo que sí a Zapatero. Zapatero llamó a algún ministro o al propio Sánchez y le dijo hay que rescatar esta aerolínea. Y el gobierno dijo sí. Alfonso Rueda cree que a estas alturas o goberno non pode manter a confianza en Zapatero. Yo les pediría que asuman que teñen un enorme problema, que asuman que se están sabendo cousas moi graves e que asuman que esa defensa pechada que están facendo de persoas que presuntamente cometeron actos gravísimos de corrupción cada vez máis indefendible. Arranca o proxecto da Rolda Leste de Ourense, a circunvalación que quere liberar de tráfico o centro da cidade e do veciño concello de San Cibrao das Viñas. Estímase que beneficiará máis de 110.000 habitantes. Ana. A Rolda Leste conectará esta rotonda de Benposta coa autovía das Rías Baixas, completando a circunvalación sur da cidade de Ourense e mellorando a mobilidade entre os polígonos industriais da contorna. Calculan que absorberá uns 9.000 vehículos cada día. Hoxe abre o prazo de licitación das obras e prevén comezar os traballos de construción a principios do 2027.
É un treito de só 1,5 km, pero que permitirá reducir os tempos de desplazamento de 7 minutos a pouco máis dun minuto. Unha obra de gran complexidade ao estar afectada por un río, as vías do tren e unha depuradora, pero tamén unha vía históricamente demandada para desconxestionar de tráfico o centro de Ourense. A Xunta destina a este último treito da Rolda Leste de Ourense case 13 millóns de euros. A intención é adxudicalo antes de que remate este ano e despois 30 meses de execución, que son 2 anos e medio nunha obra complexa, unha obra que vai atravesar zonas que están poboadas, nunha zona con moitísimo tráfico, xa estamos vendo, e que vai absorber, decíame agora a conselleira, non menos de 9.000 vehículos diarios. As empresas interesadas en facer o proxecto teñen dende hoxe ata setembro para presentar as súas ofertas, co obxectivo de comezar as obras a principios do 2027. Este sinal de limitación de velocidade a 40 km por hora feita a man é unha mensaxe curta e contundente e o aviso dos veciños de Galdo en Viveiro aos condutores para que pisen o freo. Queixanse da velocidade a que moitos coches atravesan a súa aldea. E non son os únicos que este ano botaron man do enxeño e do humor incluso para protestaren por como se usan as estradas ou polo seu estado. Os bonecos de Playmobil cargan as pedras para tapar as fochancas da LU 1807. Os operarios de Playmobil poden facer algo porque o resto non fai nada. Tamén botando man do humor, pero con personaxes reais, protestan dos perigos da Nacional 540. Era intensitable. Mira que notas por onde pasar, porque o coche vai pegar abaixo. Entonces é imposible. En Coiro, cangas pintadas obscenas polo estado obsceno da estrada. Todo completamente minado para baixo. Non, é que hai que levantar todo iso. Os últimos en botar man do enxeño son os veciños de Galdo en Viveiro. Eles mesmos elaboraron os sinais para delimitar a velocidade na aldea. A tensión constante, porque mira, ahora se van a cruzar justo dos y es que no entramos, los niños con la puerta cerrada en casa, porque tienes miedo de que abran la puerta. Y la única forma de desplazarse en esta zona, como podéis ver, es la carretera. No se puede ir por otros lados. O esforzo valeu a pena. A Deputación di que instalarán os redutores de velocidade na vía. Impúlsase a Alianza pro Corredor Atlántico de Mercadorías. Esa infraestructura ferroviaria é fundamental para poder conectar o transporte de mercadorías de Galicia co resto de Europa. No mapa vemos a rede ferroviaria que conectaría os portos da Coruña e Vigo coa Meseta e iría ata a fronteira con Francia en Irún. Galicia teme que o tren do futuro volva a pasar de largo e toma medidas. Impulsa unha iniciativa xunto con Castela e León e o norte de Portugal para incentivar o transporte de mercadorías. Queren menos camións nas estradas e máis vagóns cargados. Hai potencial. Podremos case que duplicar o número de toneladas ano que estamos a mover con Galicia. Casi 24 trenes semanales más. Pero compre derrubar barreiras. Tenemos un serio problema y es que el sector del transporte no confía en el ferrocarril. Poñerase en marcha unha oficina técnica para asesorar as empresas e unha plataforma digital con todos os datos sobre a oferta e a demanda ferroviaria. Estas acciones permitirán mejorar la planificación. Os expertos botan en falta o apoio do Goberno para impulsar este corredor. Pero no hay una apuesta por el noroeste por parte del Gobierno de España. A Xunta advirte sobre a caída do investimento no último ano. Fai perigar todas as inversións que estaban previstas e os obxectivos que tiñamos previstos para o ano 2030 en canto ás obras que eran necesarias no Corredor Atlántico. O Corredor Atlántico do Noroeste é clave para conectar os portos da fachada atlántica co interior e o resto de Europa. E atentos, están interesados en mercar un coche eléctrico. O Consello de Ministros acaba de aprobar novas axudas. Buscan incrementar a venda deste tipo de vehículos de fabricación europea e que custen menos de 35.000 euros. Andrea.
Sí, é de carácter retroactivo, polo que as persoas que teñan pensado mercar ou que xa mercansen dende o 1 de xaneiro deste mesmo ano un coche eléctrico ou híbrido enchufable xa poden pedir estas axudas. Hai dúas maneiras de pedilas, unha delas de forma individual, de forma telemática, a través do web do IDAE, e a forma máis fácil aquí nos concesionarios, onde xa non lo xestionarían todo. Para estas axudas destínanse 400 millóns de euros e poden ser de ata 4.500 euros por vehículo. Iso sí, hai que cumplir 3 requisitos: que os coches sexan de produción europea, 100% eléctricos e que custen menos de 35.000 euros. Tamén a Xunta pon en marcha un novo plan de axudas para apoiar o sector da automoción na transición ao vehículo eléctrico. Son 45 millóns de euros destinados fundamentalmente a 2 tipos de industrias. Innovación e descarbonización en vehículo verde. O máximo de axuda pode chegar ata 10 millóns de euros, cos topes dependendo do tipo correspondente. Bueno, pois continuamos nesa aposta por un sector que é clave dentro de toda a industria galega. A bombona de butano é dende hoxe máis cara, o seu prezo sobe ata os 17,83 euros. É unha suba dun 5%. Débese, sobre todo, ao final da reducción temporal do IBE, que volve ao 21%. Ademais, o prezo, que se revisa cada 2 meses, tamén sobe polo encarecemento que houbo no transporte. O Goberno vai non volver a intentar. Este martes o Consello de Ministros aprobou, segunda vez que o fai, a senda de déficit. O xoves vai na levar a votación no Congreso dos Deputados. Nada fai presaxiar un resultado diferente ao da semana pasada, cando a rexeitaron cos votos de PP, Vox e Junts. Se volve a producirse ese escenario, o Goberno quedaríalle a posibilidade de tentar sacar adiante os orzamentos cos obxectivos de estabilidade que pactou en Bruxelas. Eso significaría menos recursos para as comunidades autónomas. A evolución dos incendios en España é preocupante. En Guadalaxara van 29.000 hectáreas queimadas e Teruel e Segovia loitan contra o avance das lapas. No primeiro escenario, o de Guadalaxara, os equipos traballan para delimitar o lume despois de impedir nas últimas horas que entrase na provincia de Soria. O numeroso contingente, 600 persoas durante esta noite, que traballan na extinción do incendio forestal que afecta a Serra Norte de Guadalaxara, conseguiu frear o avance do lume xusto cando estaba a piques de entrar na veciña Soria. Agora a estrategia é contelo dentro do perímetro actual e comezar a sufocalo desde dentro. A superficie calcinada supera as 29.000 hectáreas e o lume obrigou a desaloxar 34 núcleos de poboación e confinar outros 14. Despois da reunión do equipo que coordina os traballos de extinción, o presidente Castelán Manchego non dubidou en cualificar o incendio como o máis complexo dos rexistrados nos últimos anos en España. Ha obligado al mayor despliegue de la historia de la región, al mayor despliegue de la UME y al mayor despliegue en conjunto de mandos aéreos. Ha llegado a haber 29 en el día de ayer. Recursos aéreos en movimiento al mismo tiempo. No norte de Teruel continúa activo o incendio declarado este luns preto da localidade de Julve, que arrasou xa máis de 1.000 hectáreas. A proximidade das lapas ás casas obrigou a desaloxar aos veciños dos molinos que foron trasladados ao pabillón de Alcoriza. Outro incendio forestal que afecta ao concello de Brieva, na provincia de Segovia, provocou a evacuación de 8 núcleos de poboación e un máis quedou confinado. Os 420 veciños afectados foron realoxados en albergues ou casas de familiares. En Galicia, varios focos dun lume en Ourense provocábaos o tren ao contactar coas vías. A Xunta pídelle ao Adif que reforce a roza desas vías despois de que o tren provocara eses 8 focos. Pedimos que detalle as accións preventivas que levaron a cabo neste ano 2026 para manter as vías libres de maleza, si esas vías, pois, se fixo algún traballo de desbroce nelas, e se non se fixo, pois, pedir que a maior axilidade xestionen esa maleza. Achegámonos ás festas do Apóstolo, están xa aí a Policía Nacional activa o plan de reforzo de seguridade. Os axentes especializados na unidade de intervención policial levan dende principios de mes actuando e a medida que avance esta semana vanse incorporar ao dispositivo os TEDAX, as unidades caninas e os encargados da vixilancia aérea.
Co 25 de xullo á volta da esquina, as rúas da zona vella iránse enchendo ata que sexa difícil andar por elas. Aglomeracións aseguradas que fan necesario un reforzo da seguridade. Este incremento de visitantes, de turistas, de persoas que participan nas festas do Apóstolo, o que fai é que un número elevado de persoas coincida ao mesmo tempo en espacios reducidos. O que facemos nós é incrementar esa presencia policial en aras a previr cualquier tipo de actividad delictiva e que teñamos capacidade de reacción de maneira inmediata ante calquer eventualidade que poida surxir. Os axentes da Unidade de Intervención Policial están presentes neses puntos quentes da zona histórica desde principios de xullo. A súa presenza é disuasoria, pero teñen capacidade para actuar como antidisturbios ou nun ataque terrorista. Pero o habitual son pequenos furtos de carteiras, mochilas ou teléfonos. Así que a policía chama ao sentido común nas súas recomendacións. Intentar non levar, ao mellor, demasiados cartos en efectivo, non perder de vista nunca as nosas pertenzas, é dicir, non deixar a mochila abandoada ou o teléfono móvil sen cuidado. Os axentes especializados da Unidade de Intervención Policial son só unha parte do plan de reforzo da seguridade. Nos próximos días vanse incorporar os guías caninos, a unidade de subsolo, os TEDx e a policía montada, que habitualmente patrulla no camiño. Esta mañá chegaban os 108 policías en prácticas que se van repartir polas distintas comisarías de Galicia. 50 deles estarán na Coruña, 38 en Pontevedra, 12 en Lugo e 8 en Ourense. Nos próximos 11 meses van completar a súa formación e integraránse en brigadas de seguridade cidadá, policía xudicial ou de fronteiras e tamén na policía científica e información. Queda menos para esa ansiada meta que é a de convertirvos en policías nacionais de forma profesional e asumir con responsabilidade a labor de traballar pola protección de España e pola protección da cidadanía deste país. A Audiencia de Vigo condena un pai por golpear un compañeiro de colexio do seu fillo. Mar. A sentenza condena a este pai por 2 delitos de lesións a unha multa de 540 €, pero vai acompañada polo pagamento dunha indemnización de preto de 6.000 en concepto de responsabilidade civil para a víctima. As portas do colexio onde estuda o seu fillo, este home foi a por outro menor, colleuno pola roupa e golpeouno na cara. Tamén empurrou a unha moza que tentou separalo do seu amigo. O pai condenado recoñece un forcexo porque supostamente acosaba ao fillo, pero a sección quinta da audiencia sentenza que no xuízo tanto vítimas, testemunhas como parte médico confirmaron a trifulca e a gravidade das lesións ao menor. 3 mulleres morreron asasinadas en España nas últimas horas. Un dos crimes foi en Toledo. A vítima tiña 45 anos e o presunto agresor, o seu marido, matouna no domicilio diante dos 3 fillos, un deles menor. En Alacante tamén investigan como crime machista a morte dunha muller de 56 anos. Chegara a estar, de feito, no sistema de protección Biogen, pero despois retiráronllo. A Garda Civil xa arrestou a parella. E a terceira vítima é unha muller que apareceu morta en Málaga con signos de violencia. De confirmárense os novos casos, serían 32 as mulleres asasinadas no noso país este ano polas súas parellas ou exparellas. O Tren de Aragua, unha perigosa banda criminal con orixe en Venezuela, xa ten presenza en Galicia. A Garda Civil acaba de deter 5 membros por roubos e tráfico de drogas. Un deles en Ourense, Alberto. Efectivamente, unha persoa detida e un rexistro domiciliario aquí na provincia de Ourense no desartellamento dunha rama desta banda internacional criminal originaria de Venezuela, el Tren de Aragua, especializada en España especialmente en asaltos a domicilios con moita violencia. Precisamente a investigación iniciouse tras un roubo nun chalé nas proximidades da cidade de León, onde sustraeron 100.000 euros en sollas e 10.000 en efectivo. Foron detidas en toda España 5 persoas, 4 ingresaron en prisión. Na operación incautouse varios teléfonos móviles, cartuchos para arma curta, medio kilo de cocaína e matrículas falsas. Recórdannos as autoridades a importancia de respectar as normas de baño e os sinais nas zonas de recreo. O último incidente ocorreu no Porto de Sada. 4 persoas, 3 delas cativos, tiveron que ser rescatadas.
O que comezou como unha tarde tranquila puido rematar en traxedia para 3 menores e a nai dun deles. Os pequenos atopábanse na auga cos seus flotadores e non eran quen de regresar porque os estaba arrastrando a corrente. Se viron á deriva e unha persoa adulta que xa estaba exhausta. Estaban ali os compañeiros facendo pois non sei que actividades cos barcos de madeira e tiñan unha lancha auxiliar e puideron botarles unha man. Noutra ocasión quizás non poida ser así. Estaban nesta zona portuaria de Sada onde un sinal indica que o baño está prohibido. Alguna vez he visto a alguien bañándose y tal, incluso hay una rampa ahí donde hay unas motoras y tal y se bañan ahí. Y también está prohibido. Yo pienso que eso ocurre en cualquier parte de donde haya mar, ¿eh? E disto dan boa conta aos socorristas. Los chavales quieren saltar desde el mirador o desde las rocas y en marea baja es una problemática que tenemos todos los años porque no es la primera vez que hay lesiones medulares. Hace 2 años en el embarcadero tuvimos aquí este problema. Desde Portos de Galicia reiteran a súa campaña por unha costa máis segura e lembran a importancia de cumprir a normativa. A norma principal, que está prohibido o baño en augas portuarias, e tamén mergullarse desde o peirao ou outro equipamento como guindastres. E que o ocio e a euforia das celebracións ás veces pode levar a un perigoso incivismo. Son afeccionados na Praza de Cibeles celebrando o gol do domingo. Decidiron subir á marquesiña do autobús que acabou cedendo debido a un excesivo peso. Se veu abaixo a estrutura. Afortunadamente, onte o Concello de Madrid decidiu retirar todas esas infraestructuras, esas estruturas para evitar problemas. Aquí en Galicia, na Praza Roxa, en Santiago, o entusiasmo levou algúns a subir o voladizo do mobiliario urbano. É unha estrutura bastante elevada da que afortunadamente baixaron sen sufrir ferida ninguna. E tras gabar a fazaña da selección española no Mundial, Sumar acusa o futbolista Ferran Torres de especular coa vivenda en Valencia. Por ello es fundamental tomar medidas valientes, como por ejemplo recuperar nuestra ley para impedir que empresas y fondos buitre como Eleven Future Invest, empresa de Ferran Torres, que según Forbes acapara ya 20 viviendas en Valencia, puedan comprar casas. As portas de Downing Street en Londres abríronse hoxe para acoller os ministros do novo goberno británico. Hai nomes que non continúan, outros seguen coa mesma carteira ou con outra diferente e vimos, como dicimos, novas caras. O novo primeiro ministro anuncia medidas inmediatas para abaratar o custo da vida mentres reforma o goberno. María. Sí, un novo goberno con varios nomes herdados do gabinete de Starmer, entre eles o de Ed Miliband, vello coñecido do laborismo, que será o novo xefe da diplomacia británica. Outro nome destacado é o de John Healey, novo ministro de Economía e Facenda, que regresa ao goberno despois de dimitir hai apenas unhas semanas polas súas diferenzas con Starmer sobre o gasto en defensa. O executivo traballa xa nas prioridades anunciadas por Burnham, entre elas a de aliviar a presión económica sobre as familias. En ese sentido, anunciou que eliminará o IBE da factura da luz a partir de outubro, que pasará dun 5 a un 0%, o que suporá un aforro de alrededor de 53 euros anuais para as familias. Cada vez son máis os locais que ofertan comida e bebidas típicas de outras culturas. Os produtos latinoamericanos, xa moi insaturados, súmase agora unha variada oferta de propostas asiáticas. Es como traer un pedacito de cada lugar a tenerlo más cerca y más fácil. Os fideos. Es un aperitivo de trigo picante, no sé qué tal estará, pero bueno. A señoras que les gusta mucho el drama coreano, como tenemos el sake y todo eso, la gente lo ve y dice, ay, esto es lo que sale en la novela, y se lo lleva. En Ourense, por exemplo, acaba de abrir un novo supermercado que trae unha ampla oferta de produtos de países como Xapón, Corea do Sur, Venezuela ou Colombia. Mercedes.
Si a volta ao mundo podémola facer desde este supermercado ourensán co carriño da compra, onde atopamos centos de produtos chegados de Latinoamérica ou de Asia, como todo tipo de salsas, tamén fideos instantáneos e as típicas galletas da fortuna que nos poñen nos restaurantes chineses. O que máis éxito ten son estas bebidas de leite con froitas e tamén os refrescos con personaxes como Son Goku, un negocio que esperta o interese dos veciños ourensáns, así como da comunidade latina asiática residente da cidade. E os patinetes eléctricos son xa un medio máis de transporte nas nosas estradas, estamos moi afeitos a eles, pero preocupa o seu uso polo aumento dos accidentes. Na Unión Europea xa hai un país que lles proíbe o uso aos menores de idade, é Irlanda, María. Si iso é, a partir de agosto, Irlanda elevará de 16 a 18 anos a idade mínima para conducir un patinete eléctrico nas vías públicas. O goberno de Dublín xustifica a decisión polo aumento de accidentes con feridos graves entre os menores e tamén polo uso destes vehículos en actividades delituosas. Con esta reforma, Irlanda pasa a ser o país coa normativa máis restritiva da Unión Europea. Aquí en Bélxica, por exemplo, a idade mínima é de 16 anos. En Francia, Alemania e Italia é de 14 e en Dinamarca de 15. No noso país, en España, será a partir do 1 de outubro cando entre en vigor unha nova normativa que fixará a idade mínima nos 15 anos para o uso do patinete eléctrico. Galicia libra, pero unha boa parte de España prepárase para soportar temperaturas de ata 45 graus coa vaga de calor, a terceira xa no que levamos de verán, que chega a partir do xoves. As zonas máis afectadas serán os vales do Guadalquivir e do Ebro, os Pireneos e o interior de Mallorca. Son 7 as comunidades que hai nestes momentos en aviso laranxa: Andalucía, Aragón, Baleares, Castela-A Mancha, Cataluña, Murcia e Valencia. Aquí, como lles digo, os valores van ser en xeral moito máis suaves, pero sempre temos algunha que outra excepción. Na comarca de Valdeorras activase un aviso amarelo. Demetrio. Sí, as excepcións por temas de calor sempre son ou casi sempre na provincia de Ourense, na zona da propia capital, e aquí, no Barco de Valdeorras. Agora mesmo os termómetros marcan 33 graus, rúas, parques e terrazas completamente baleiras. Ollo, porque a previsión é que nas próximas horas se chegue aos 36. Eso hoxe, porque mañá incluso poderían subir máis desas temperaturas. Quen máis e quen menos intenta capear estas temperaturas como ben poirá. Percorrer virtualmente as rúas de Compostela do século XIII, ver a muralla medieval, a vista de Paxaro ou mercar unha galiña na Praza da Quintana. Todo iso é posible na experiencia inmersiva de hiperrealidade que acaba de abrir as súas portas na Fundación Abanca. Estamos no século XIII, na Rúa do Vilar, coa Catedral Románica ao fondo e escoitando os músicos da rúa. E estamos no século XXI, tamén na Rúa do Vilar, na sede da Fundación de Abanca, onde hoxe abre Compostela Expeditio, unha viaxe que nos traslada ás orixes da cidade. La experiencia se va a poder visitar hasta septiembre, va a estar todo el verano. Es una experiencia para casi todos los públicos, digo casi todos porque está recomendada a partir de los 7 años. Ahora é unha experiencia free roam, non? De un movimento libre, non? De hiperrealidade na que ti podes camiñar, podes tocar, interactúas, tes xente que se move, que fala contigo, que son avatares virtuais. Narrase a lenda da Fundación de Santiago e percórrense rúas e prazas e ata se pode subir no andamio do Pórtico da Gloria. Están traballando, están policromando, o Cristo Rei ese que está colocado no pórtico, temos o pórtico aquí de 3 metros, e temos a oportunidade de poder vivenciar de alguma maneira esas escalas, etc. E ata observar o efecto sobre a escultura da luz do solpor. As entradas poden adquirirse en internet ou na propia sala. Unha vista de 20 minutos da man dunha empresa galega con prestixio internacional neste tipo de experiencias inmersivas. E esta imaxe captámola na Praza do Obradoiro en Santiago. O Hostal dos Reis Católicos xa loce así, sen andamios, sen estadas, tras meses cuberto polas obras de mellora neste edificio. As que seguen de momento igual son as polémicas gárgolas, coas súas polémicas lanzas metálicas, pero Tour España insiste en que en breve haberá cambios nelas.
E Chayanne segue levantando paixóns. Dúcias de seguidoras facían cola en Castrelos dende onte para non quedarse en unha das 2000 entradas de balde que sacaban hoxe nas taquillas do parque. Para iso nada mellor que unha cómoda cadeira de praia e algo de comer, aguantar a espera e lograr a ansiada entrada. Llamo Sandra, vengo de Vigo y llevo desde las 9 menos cuarto de ayer hasta hoy. Llevo desde ayer a las 9 de la noche. La primera vez que lo veo en directo. Estoy muy nerviosa, muy emocionada. Por favor. E esta mañá presentábase o Festival de Música Son e Mar. O Goberno galego aposta por este macroevento que tamén vai chegar a Vigo. Intentamos levar a cultura a todos lados e que conflúa todo o mundo, que todo o mundo poda participar. Eso é algo que representa moi ben este festival porque, o que decíamos, hai xente de todas as idades, hai actividades para todos os gustos. O debate entre as achegas e as ameazas da intelixencia artificial non para de medrar, dende a industria musical alertando o coñecido como spam musical, cancións feitas por IA que saturan as plataformas de streaming. Ata onte eu necesitaba dunha chisca de talento de algúns coñecementos sobre composición e interpretación de algún instrumento para facer unha canción e presumir dela. Hoxe basta con proporcionarlle algunha aplicación de IA unha idea, unha escena ou simplemente unha referencia de estilo e o programa devolveche unha canción completa con letra, música e mesmo voz. Algo moi parecido que pasa cos traballos académicos. Quen é o romántico artesán que os fais en ChatGPT? Nos acostumbramos un poco a soluciones fáciles, a soluciones rápidas, a no utilizar nuestra creatividad. Creatividade aparte, o problema que lle presenta a industria musical a crecente invasión de cancións feitas por IA é que saturan as plataformas de reproducción e detraen ingresos dos auténticos músicos, xa que teñen que repartir os cartos dun fondo común con creacións artificiais que se reproducen dun xeito exponencial. Algún xa apuntou que este é o maior escándalo na industria dende que pillaron co carreño dos xeados os de Milli Vanilli, que a principios dos 90 cantaban menos que un gato de cayola. Mais alá da creación, con que nos imos emocionar nun concerto? De quen imos ser fans? Dun robot humanoide que cante e baile como Shakira? Como U2? Non apostaría ningún café a que iso non vai suceder. Feitas todas estas preguntas en resposta, é bo momento para gozar de acordes humanos como estes. Fly me to the moon, let me play among the stars, and let Sinatra cantaba Lánzame ata a lúa 5 anos antes de que tal día como hoxe o primeiro humano a pisase. Foi, como todos saben, Neil Armstrong. Seguiuno minutos máis tarde o seu compañeiro Aldrin, o terceiro na misión. Collins esperaba os orbitando o satélite e é que para que os demais gocen sempre ten que haber alguén que pringue. Os dous primeiros humanos na Lúa camiñaron sobre ela durante 2 horas. Sen gravidade, sen pensar por un momento difícil que sería volver. Por certo, que bonito pensar que estes pioneiros conquistaron a Lúa por facerlle caso a unha canción, non por gañarlle a carreira tecnolóxica e política a superpotencia rival.